Boas tardes, aquí estamos en Nantes, no Conde da Romaíña, un sitio espectacular que temos a sorte de ter aquí en Nantes para facer unha foto. Pero a foto non ten que só recoller o que se ve, sino tamén o que hai ao rededor. Miriam! Como xa vedes, 70.000 metros cuadrados públicos cheo de toxos e descuidados. Credes que isto é bo para o Concello de Sanxenxo? Aquí tendes o que algún día tivo que ser unha fonte. Fai 26 anos eu viña aquí á escuela, a Parvulitos. Fijadevos como está o acceso e como está aquel edificio. Non me digades que non é mellor invertir aquí en facer un centro social e non unha cidade deportiva. E a miña abuela xogando as cartas na casa dos veciños. Esta é a fonte da Ferreira. Foi unha das mellores fontes de todo Nantes. E sabedes como está. En Nantes, a día de hoxe, todavía existen corredoiras como esta e xente sin alcantarillado nas súas casas. Aquí, no límite entre Nantes e Bordóns, aínda que non o vexades, atopámonos con un recurso turístico sin explotar e siquiera sin señalizar. Son as mámoas tamén conocidas como Petouto dos Cregos. Estamos en Seixumil, no Castro, un lugar con moita riqueza arqueolóxica que pasa desapercibido polo noso concello. Aquí estamos na Xunqueiriña, onde temos un bo exemplo do que considera o Partido Popular unha boa xestión. E pregúntome eu, como van facer os veciños que teñen as súas fincas, o acceso das súas fincas por esta pista que ven aquí e que non teñen nada que ver co polígono industrial e que non poden acceder a elas por estas pedras. Estas pedras que si impedir o acceso ao polígono industrial lle parece unha boa idea ao PP, polo menos que o fixera con as vallas homologadas, que non corre ningún riesgo de causar daño ou incluso lesión a ningún dos veciños de Nantes. Porque ademais aquí xa fai moito tempo que nos modernizamos e que non temos carros de vacas como para impedir o paso con estas pedras.